Consecutiva, tras 2 meses desafortunados, o Racing de Ferrol empezou a pisar firme e sube chanzos de 3 en 3 cara á cabeza da táboa. Vertical e convencido, case obsesionado co gol, saiu o equipo ferrolán na Malata fronte ao Pájara Playas, así que non tardou en sorprender. Excepcional asistencia de Gustavo e excelente remate de La Matina. O xogador en mellor forma do Racing marcou o 1-0 no minuto 3, cuarto gol do francés en 3 partidos. Pero para que o equipo ferrolán sacara o seu carácter, aínda tiña que loitar contra a adversidade. Penalti e expulsión de Carmena no minuto 25. O resto a xogar en inferioridade, seguindo a norma dos últimos partidos. Tomás marcou o empate pro Pájara Playas. E o equipo canario puidos adiantar nada máis comezar a segunda parte, pero ata o seu propio técnico recoñeceu despois que sería inxusto ese gol porque o Racing era claramente superior e non parou de demostralo en toda a segunda parte. Aínda que La Matina marcara en fora de xogo e que non conseguira acertar con estoutro remate, os goles acabarían por chegar. Edu Espada sustituiu a Descamps e entrou para reconciliarse co gol. Serviuse dos precisos centros de Cohen, incansable o francés. No minuto 30, 2-1 e no 36 o definitivo 3-1. O Racing de Ferrol sacudiu o seu infortunio e agora bota man do talento e a coraxe para gañar.